Comezamos escollendo unha cana dereita que lle vamos a limpar o que sobra do nó. Estas canas xa límpanse primeiro con unha lima interiormente e a continuación facémoslle unha cuña, unha fendidura en forma de cuña para logo introducir unha navalla de corte invertido máis ou menos unha cuarta parte do que é o perímetro da cana. Continuamos con unha navalla normal e xa levantamos a lengüeta. Sujetando cos dedos para que non abra máis de donde necesita. Marcamos o longo. Rompemos o sobrante con unha marca de navalla que fixemos primeiro. Facemos outra marca para facer o rebaixe no que vai encaixar no ronco. Limpamos un pouco con unha lixa. E agora facémoslle un envoltorio de fío ríxido, nunca con goma, unha senla, cruzamos o sobrante do fío por dentro do comenzo no que vamos a tirar, quedará rematado. Exacto. Con un nó. E pa que non se desfaga o atado, dámoslle un sellao pequeniño de lacre. O mismo faremos na cabeza do nó, por se houbera algún poro ou algunha fuga no que impediría un bon son do pallón. Como é para a gaita galega, facemos un rebaixe na lengüeta buscando a vibración ideal. Ca cota da navalla pasamos repetidas veces para rizar un pouco a lengüeta e que non se sature. Poñémolo no ronco. Ese octaveo é o ideal para que un pallón funcione correctamente e probamos na gaita que vai ser a presión que vai a levar definitivamente.